Teño que confesar que o PSOE me ten un pouco despistado con esta proposta. Non? Xa estamos habituados a que faga un uso propagandístico da tribuna con PNLs, instando ao goberno a que faga cousas que xa ten pensado facer ou, peor aínda, a que faga cousas que realmente non ten pensado facer. E agora traen unha proposición de lei para incluir na avaliación das políticas públicas que xa conta, hai que dicilo, cunha regulación normativa xuventude. Está ben, claro, mas realmente nin era urxente nin era imprescindível, porque xa se podía e xa se debía facer. Cando se fala de avaliación de políticas públicas, están incluídas todas, ou deben estar incluídas, todas as políticas públicas. Pero ese non é o problema. O problema é que vostedes traen unha proposta para avaliar as políticas públicas de xuventude, o impacto desas políticas públicas. E para facer iso ten que habelas. Ten que haber políticas públicas de xuventude, quer do goberno español, quer dos gobernos das comunidades autónomas, no noso caso do goberno galego. E, sinceramente, eu non as coñezo. Procurei mirar na páxina do Ministerio de Xuventude, había moitas informacións en relación co dereito da infancia, parece moi ben, necesario, positivo, pero non encontrei realmente políticas orientadas á xuventude. Probablemente, poderán decir, porque as políticas de xuventude son transversais. E é verdade, e deben selo, pero tamén aí está o problema, ou aí é onde están os problemas, naquelas políticas que son transversais que este goberno, o Partido Popular, no ámbito das súas competencias, non está disposto a facer. Formación, emprego, vivenda, transporte. Claro, formación universitaria, unha formación que, se suma as elevadas taxas coa falta de residencias suficientes, coa carestía dos alugueres, coa precariedade laboral das familias, pois leva a que sexa realmente prohibitivo estudar, particularmente para os fillos e fillas das clases populares. Mais dificultades para acceder ao mundo laboral, especialmente a un emprego acorde coa titulación ou a especialización, unha mocidade que é vítima da precariedade laboral, a imposibilidade de acceder a unha vivenda digna, por tanto, dificultades para se emancipar e iniciar un proxecto de vida independente. Queren políticas públicas de mocidade? E despois poderemos avaliar o impacto que teñen. Pois limiten os prezos dos alugueres, disponibilicen un parque de vivendas públicas suficiente, impulsen residencias universitarias públicas, melloren o financiamento das universidades, faciliten o acceso ao ensino superior, dean prioridade ao emprego xuvenil e para iso, por exemplo, derroguen medidas como a da xubilación demorada ou as penalizacións por xubilación anticipada, apoien o ámbito da investigación, combatan a precariedade e a pobreza laboral e garantan salarios xustos ou actúen tamén no ámbito dos transportes e da mobilidade. Poden decir que aí xa o fan, é verdade, porque as bonificacións, gratuidade para menores de 13 anos, 50%, mozos e mozas. O problema, por lo menos na Galiza, é que a deficiencia ou mesmo a falta de servizos que poidan ser utilizados con esas bonificacións nun país, ademais, que polas súas características de dispersión poboacional é moi dependente do vehículo privado, pois fan que non poida a mocidade desfrutar delas. Miren, non temos cercanías, unha media distancia insuficiente, con poucas frecuencias, con prazas que tampouco chegan para cubrir a demanda que existe. En todo caso, non é unha responsabilidade, xa o dicía ao comezo, do Partido Socialista, é tamén, e moi particularmente, do Partido Popular, porque ademais as competencias de xuventude están maiormente transferidas. Claro, o PP subirá aquí, como sempre, a dicir que todo mal e que toda é culpa do goberno de Sánchez. Mais eu pregunto, que políticas públicas de mocidade hai no goberno do Partido Popular da Galiza? E resúmollo, cero. Non existen esas políticas públicas da mocidade na Galiza. O goberno que presidiu Núñez Feijóo ten o
inaudito, insólito, récord de, en 5 anos, 2015-2020, construir 12 vivendas públicas. Non chega nin a unha media de 3 vivendas públicas por ano. Neses anos e até hoxe, foron numerosas as empresas que fecharon no noso país ante a pasividade do goberno galego, que renunciou a exercer as súas competencias en industria. Temos aquí como diputado quen foi conselleiro de Economía e Industria, con Feixóo, que intentou evitar o fechamento por deslocalización, non por inviabilidade, por deslocalización de empresas, mesmo algunhas que contaban con cuantiosas axudas públicas da Xunta, como Poligal en Narón, Siemens Gamesa nas Somozas ou Vestas en Viveiro. E nos primeiros 10 anos do goberno de Feixóo, máis de 300.000 mozos e mozas, reparen na cantidade, porque iso en Galicia é máis de 10% da poboación, que non chegamos a 3 millóns, máis de 300.000 mozos e mozas ben formados abandonaron Galiza camiño de emigración por falta de oportunidades laborais. E temos un sistema universitario galego infrafinanciado e a investigación desatendida pola Xunta a pesar do seu inmenso valor e do seu aínda máis grande potencial. En fin, señores e señoras do PP, non están vostedes para dar leccións de nada, tampouco de políticas públicas que favorezan a mocidade e o benestar social. O problema é que esa falta de política de xuventude, decía vostede, non o dicía así, pero falaba vostede, da decepción e desafección que xeran na mocidade en relación coa política, alimentando a antipolítica e facendo que en moitos casos mozos e mozas se deixen engaialar pola retórica antisistema da ultradereita. Afortunadamente, non no caso da Galiza, en que a mocidade olla maioritariamente para o BNG con esperanza e coa expectativa de que as cousas podan mudar en positivo, porque ven propostas, ven alternativas, ven capacidade de loita e capacidade de sacalas adiante. Porque sí, señoras e señores do PSOE, quen alimenta a ultradereita para alén da estrategia suicida do Partido Popular é tamén un goberno que se di de esquerda e progresista, pero que non actúa como tal, que non enfronta con valentía os problemas e que decepciona coas súas políticas. Muden, por tanto, sexan capaces de facer políticas transformadoras, porque nin nós, nin a mocidade galega nos rendemos e nos resignamos a que o futuro aínda sexa peor, porque realmente existen alternativas. O caso é querer sacalas adiante. Moito obrigado.